O Concello de Boiro vén de presentar o 9º Trail dos Indios Castelo de Vitres, unha edición que terá comezo no Pazo de Goiáns e que xa conta cun récord de inscricións con máis de 500 persoas anotadas. O Concello de Boiro xa está preparado para dar o pistoletazo de saída á 9ª edición do Trail dos Indios Castelo de Vitres. Levarase a cabo este domingo 21 de setembro cunha novidade especial. A saída realizarase dende o Pazo de Goiáns e entrelazando así o deporte e o patrimonio cultural da localidade. A carreira este ano ten como gran novidade, digamos, que vamos a ir dende o Pazo de Goiáns, que, bueno, como todos sabedes, é un monumento que, bueno, é increíble, non? A beleza que ten, e desta maneira, pois, vamos a combinar un pouquiño deporte, tamén co aspecto da cultura e o patrimonio propio do Concello de Boiro, permitindo que, pois, toda esta xente que ven, tanto a participar como os acompañantes, pois poidan descubrir tamén pois esas outras cosas que ten Boiro, que non é nada máis pois o que a praia e o verán, senón que ten moitas outras atractivos turísticos. A proba organizada polo Club Tribu Trail consistirá nunha carreira cunha dificultade elevada na que se transitará por sendeiros e zonas moi rochosas, así como beiras de ríos. Unha xornada que está pensada para persoas cun nivel físico medio alto. Según afirma o concelleiro de Deportes, Marcos Fajardo, non só destacará por ser unha proba deportiva. Bueno, aparte de ser unha proba atlética dura, que, bueno, é unha proba sin duda dura, porque é unha proba de montaña, por onde discurre, pois hai que estar evidentemente preparado físicamente, é moi bonita, non? De participar e de ver, sobre todo para a xente que queira pois, acercarse ás nosas serras, ao Castelo de Vitres, por onde transcurre esta carreira, o entorno todo, non? Este ano, pois, como valor añadido, de que sae do Pazo de Goiáns. Pazo de Goiáns, pois, patrimonio cultural xa deste concello e histórico, non? Nesta edición realizaránse 3 percorridos adaptados aos diferentes niveis, ademais dunha carreira nas inmediacións para os máis cativos. Este ano vai haber 3 distancias, 25 km, 15 km e 9,5 km para os máis pequenos, e aparte hai carreiras despois para os pequeñitos de todo que van correr ali polos arredores do Pazo tamén. As inscricións para este ano xa están pechadas e cóntase cun récord de participación con máis de 500 persoas alistadas. Preséntase así unha xornada deportiva que promete estar chea de enerxía, gañas e espírito competitivo.